Nace a esperanza dos aficionados do Deportivo por ver o filial na fase de ascenso. Os de Tito Ramallo non quixeron volver a tropezar. Empezaron cedo a xestar o triunfo ante un Leganés libre de preocupacións clasificatorias. Este gol de Aridane reabría a porta a unha victoria que xa tardaba. A xogada nace dun saque de porta de Manu. O canario aguanta ben os rivais e marca. A media hora, Les Bergantiños agasallou os iareiros con este golazo. O centrocampista branco azul acomoda o corpo, busca sitio e dispara con potencia pola escuadra. Era o 2-0. Entre Pita e Lasat contribuíron á festa cun gol moi elaborado. Pita ve a incursión do francés e sirve en bandeixa de prata o terceiro da tarde. Leganés, pois, non se xogaba nada e non puso as cousas moi difíciles, non? Co 2-0 xa, pois, non nos fixeron perigo e logo xa co gol de Lasat, pois, tranquilizámonos todos e o partido foi máis fácil. Os madrileños non quixeron ser menos e preto do final aportaron un gol de boa factura. Foi obra de Quini. O dianteiro pega o balón coa esquerda e sorprende a Manu. A victoria permite ao Deportivo B seguir soñando e facer contas. Quedan 6 puntos en xogo. Cantos fan falta? Os 6. Facendo 6, eu creo que eles van a fallar e temos esperanza de que nos metamos na fase. O filial do Atlético de Madrid, o San Sebastián de los Reyes, próximos rivais, teñen a palabra.